A técnica xornalística da entrevista, no? Na que Paco López Barsas é un auténtico experto, no? Hai moitos anos que Paco traballou o xénero das entrevistas desde os anos en Madrid, por exemplo, despois na revista Argumentos, por suposto en moitos suplementos tamén da prensa madrileña e despois aquí en Galicia tamén moitísimos anos, no? Este libro que se presenta hoxe, La palabra sorprendida, tomando ese nome, no, da revista de Granel, no? É un libro no que se recolle unha extraordinaria colleita de entrevistas ao longo dun percorrido que vai dende os anos 70, máis ou menos, até agora, no? Entón, nese sentido, o libro é como unha especie de retablo, como unha especie de panorámica, pois que ten que ver con moitos momentos da historia e con moitos momentos da literatura, particularmente, eu diría, coa literatura latinoamericana, as entrevistas a Cortázar, a Vargas Llosa, a Benedetti, por exemplo, pero tamén neste libro temos entrevistas a pintores surrealistas, naturalmente Eugenio Granel, por exemplo, e temos esa última entrevista que lle fixeron a Nélida Piñón, ¿no? Que foi a entrevista que tivo con Paco, lamentablemente pouco antes de morrer, ¿no? Así que é un libro moi completo que abrangue moitísimos aspectos e moitísimas, digamos, características propias do increíble arte, eu diría, un arte que nos amamos moito, que é o arte da entrevista xornalística. Moitísimas gracias, Xavier. Teño amistad con el e efectivamente leo cada cousa que escribe. Sempre encontro cousas interesantes. Noraboa. Aquí non é por ser solamente que é amigo, sino que é un gran escritor. Entón veño a escoitar e veño a aprender, porque hai que aprender de vos que sabedes máis que un. Boa tarde. Mestre, que és un mestre. No corazón, o amigo Barsas. Así pois, moitos parabéns, moitas felicidades, moitas grazas, Marina, por este traballo. E nada, ahora a mercar e disfrutar deste novo traballo, porque é un traballo de entrevistas, porque este home é polifacético en todos os eidos, en todos os campos, pero sobre todo levando ese ourense no seu corazón. Non se esquenza, sobre todo, de mercar e saber o traballo deste home, de Paco. A arte da entrevista, ti que sabes tanto, por qué? Por que ten esa grandeza a entrevista, Pepe? Sei tanto que non sei nada, miña querida compañeira, porque a entrevista primeiro faise cos ollos, ca mirada, e non é o mesmo falar cas persoas telefónicamente que físicamente. Entón Paco pois tuvo o prazer, a honra de falar con moita xente que hoxe xa nos atopa con nos físicamente, na lembranza, no recordo, na historia. Entón, dentro desa conversa, entre esas miradas, esos suspiros, ese suspenso que moitas veces non sale na radio, na televisión e, sobre todo, na prensa, pero a verdade non se perdan esas conversas con persoas que marcaron, pero tamén siguen marcando unha pauta moi importante, sobre todo, cuidar do noso. Marina, cuidar do noso. Moitas grazas, Pepe. La palabra sorprendida, por qué, Paco? Por qué? Porque realmente o que pretendo neste libro é que a palabra sorprendida dos autores os que entrevisto sorprendan aos lectores, nin máis nin menos. Pero bueno, o título ven efectivamente collido de unha revista que se fixo nos anos 40 en Santo Domingo, na República Dominicana, unha revista feita por surrealistas e que se chamaba La Poesía Sorprendida. E algúns desos surrealistas eran que crearon e ilustraron esa famosa revista, pois era precisamente un deles que está neste libro que se chama Eugenio Fernández Granel. Por lo tanto, que mellor que chamarlle a este libro La palabra sorprendida, non? Que menudo nome, non? Sí, a verdade é que Gamoneda, que é outro dos grandes que están neste libro, co que tuve o placer de conversar longo e tendido na súa casa, pois recentemente, cando recibiu o libro, me dixo: como me hubiera gustado robarte ese título. E, bueno, pois é un placer. Que quedan moitas sensacións, Paco, pero dime algunhas das que predominan. Sensacións as de agradecemento hacia todos eles, porque eu aprendí moitísimo cos meus entrevistados. Son un amante da entrevista. Bueno, pois efectivamente, intentei recuperar para que non quedasen nesa situación do papel efímero dun periódico, dunha revista literaria,
e que aí quedarán. Entonces, bueno, pois pensei que recollelas nun libro xunto a outras entrevistas inéditas que nunca foron publicadas, me parecía que era a mellor maneira de darlle certa perdurabilidade no tempo e así mesmo pois poder ser útil para moitos non sei, investigadores ou persoas que podan estar traballando sobre algúns destes autores, non? Moi ben, pois un auténtico bombón, Paco. Pues nada, gracias a ti, de verdad, gracias. Lles mando a don Ramón, ao Pedro Pedrallo, a atrasarlo e tal, pero a miña sorpresa é que me contestou a entrevista manuscrita a man, en cuartillas numeradas, todas as preguntas, e a man. E a man. Carecela deste libro era unha das mellores entrevistas que se lle houberon feito a Cela na súa vida. E penso que el, Darío Villanueva con Cela, que tiña algo sabe, e sendo ademais, como foi presidente da Fundación, Camilo José Cela e tal. Por lo tanto, empeza así. La primera pregunta que me hizo fue ¿qué opina usted de Brezhnev y quién era de Estados Unidos? Nixon, no sé qué. ¿Qué opina usted de Brezhnev y Nixon? Dice usted, mire, usted vaya a la mierda. Yo qué coño sé de Brezhnev y de Nixon. ¿Entiende? Mire usted, déjeme en paz, que se casen, oiga, mire, que se casen. Y coño, levantouse e foise. Bueno, unha desas, lóxicamente, celianas actitudes tan propias do personaxe tamén. Sociabilidade, non? E necesitas interaccionar moito coa xente, normalmente en xeral, pero con grandes autores moitísimo máis, non? Entón penso que é interesante saber a túa idea sobre o concepto de entrevista, porque as entrevistas poden transmitir non só a categoría intelectual ou artística, sino moitas máis cousas do personaxe en cuestión, non? E por que ti estás tan interesado na entrevista ao longo do tempo e fixeches tantas entrevistas a relevantes persoas? Bueno, ten razón. Eu creo que a palabra é a curiosidade. Se algo admiras, sintes curiosidade polo que admiras. E é verdad que eu creo que hai tres tipos de entrevistas. Non sei, alguén podrá dicir que hai máis ou menos. Eu englobarías en tres tipos de entrevistas. As entrevistas xornalísticas, que eu cultivamos, as entrevistas literarias e as entrevistas que son unha mezcla entre o xornalismo e a literatura. Evidentemente, estas pertenecen ao grupo exclusivamente das entrevistas literarias. Pero hai esos tres tipos de entrevistas, non? E, efectivamente, o que me leva, o que nos leva, a veces, ao xénero da entrevista é precisamente a curiosidade. Eu non sei se hai algún xénero máis antigo que a entrevista, non sei. É posible, pero desde que existe a palabra na humanidade, penso que a entrevista é tan antigua como a palabra. Desde o primeiro momento, un quere saber, un quere preguntar, un desea descifrar, indagar, preguntar. Preguntar. Decía Kallifátides, este gran escritor grego que tú entrevistaches, nun dos últimos libros que eu leí, dice, yo non puedo escribir sin signos de admiración. E cando estaba lendo isto de Kallifátides, de que él non pode escribir sin signos de admiración, eu decía, pois eu non podo escribir sin signos de interrogación. Eu teño que preguntar. Preguntei desde neno, preguntaba no colexio, preguntaba sempre o que me pasaba pola cabeza. Pero non é que sea unha cousa persoal, é que creo que todos, desde sempre, preguntamos. Cando nos atopamos na calle un con outro, que tal? Como andas? Que pensas disto? Que faz disto? Que opinas? Que che parece? Pero si preguntamos, son entrevistas. Por lo tanto, me parece que a mellor maneira de indagar no coñecemento do outro é precisamente o xénero da entrevista.